Deputadas e señores deputados, benvidos a esta sesión de constitución da Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente desta Deputación para o mandato 2019-2023. A orde do día desta xuntanza ten un punto primeiro, que é a constitución da Comisión, e prego ao secretario xeral da Deputación que indique se existe quórum suficiente para o inicio do desenvolvemento da mesma e os membros deste órgano. Os membros que compoñen a comisión son, ademais do presidente, don José Manuel Baltar Blanco, polo Grupo Popular, dona María Villarino Pardo, dona Consuelo Bispo Seara, don Miguel Antonio Cid Álvarez e dona Ana Patricia Torres Madureira, polo Grupo Socialista, don Gerardo Seoane Fidalgo, don Elvira Lama Fernández e don Álvaro Vila Araujo. Polo Democracia Ensana, don José Miguel Carillo Domínguez, polo BNG, don Bernardo Varela López e polo Grupo de Ciudadanos, dona Monserrat Lama Nova. Entendo que estamos todos. Deixo a Álvaro, sí, estamos. Moi ben, pois entón declárase constituída esta Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente e o seguinte punto na orde do día é a proposta que formulo de delegación da presidencia da mesma na deputada provincial dona Ana María Villarino Pardo. Votos a favor desta proposta? Votos en contra? Non hai abstencións? Queda aprobada a proposta e, por lo tanto, delegada a presidencia desta comisión en dona Ana María Villarino Pardo, a quen lle desexamos éxitos nesta xestión. Moitísimas gracias, porque non habendo máis asuntos que tratar, levántase a sesión. Gracias.